Ola a todos, benvidos á nosa segunda clase de yoga. Espero que disfrutarades da primeira. E hoxe vamos empezar primeiro con unha posición cómoda. Sí, sabemos que podemos usar a manta para poñer debaixo dos isquións se nos molestan, se nos tira un poquinho esta posición, ou sentarnos nunha silla. Veña, alargamos a espalda e vamos a empezar conectando con a nosa respiración. Buscamos un punto de contacto cos nosos dedos, pode ser calquera, anular, co dedo gordo, índice. Alargamos a espalda, dedicamos uns segundiños ou uns minutiños a nosa respiración. Pechamos os ollos. Inhalamos e exhalamos pola nariz. Observando como está a nosa respiración agora. Simplemente observamos, sen xuzgar, sen facer nada, máis que ser conscientes da nosa respiración. Imos cunha respiración natural. Inhalando, deixamos que o abdomen creza un pouquinho. E o exhalando, baixa. Inhalo, o abdomen crece. E exhalo, baixa. E vou alongando quizáis as respiracións. Tento facer máis largas, máis longas as inhalacións e as exhalacións. Busco unha respiración fluida. Escoito o sonido. E mentre seguimos respirando o máis fluidamente posible, observamos tamén a nosa posición. Como estamos sentados. Intentamos sentir esa espalda recta. Se non elongamos. O cuello largo, os ombros están relajados. A pelvis está relajada. E as rodillas, talóns. Relajamos la mandíbula. E imos a iniciar o movimento simplemente deixando os brazos caer hacia os lados. E collendo aire, imos alargando. Podemos manter os ollos pechados uns segundiños máis, mentras imos subindo os brazos, inhalando. Xunto as palmas das mans e exhalo. Baixo os brazos empujando aire. Elevo a miña mirada hacia baixo. Imos abrindo os ollos, inhalo outra vez, alargo, subo os brazos, miro arriba, e exhalo baixo.
a mirada hacia o centro da pelvis, o medio das pernas, inhalo arriba, unha máis, e exhalo baixo. Manteño a espalda larga, solo baixo a miña mirada. Levantamos o brazo dereito, inhalando, e exhalo, estiro un poquinho no lateral. Inhalo, subo outro brazo, exhalo, estiro no outro lado. E imos levantar as rodillas, mantémolas dobladas, arriba os brazos unha vez máis, inhalo, e exhalo, inclinámonos un pouco hacia a diagonal, simplemente deixamos os brazos caer, descansando aquí nas tibias, e deixo a cabeza tamén caer no medio das rodillas, relajo o cuello, os ombros, respiro, veña, levo aire a parte de atrás das costillas, e vou estirando as pernas hacia diante, subindo os brazos arriba, inhalo unha vez máis, e exhalo, vou alongando a espalda sen forzar, descanso as mans onde chegue, e deixo a cabeza caer. Facemos un balanceo suave de lado a lado. Respiro, e me deixo que se estira a espalda, e subo redondo. Imos doblar as nosas rodillas xuntando as palmas as plantas dos pés, e imos poñer as nosas mans nos tobillos, se chegamos, senón un pouquinho máis arriba onde cheguemos, intentando que a espalda este o máis recta posible. Vale, inhalo aquí, e exhalando imos redondear a espalda. Sí, as mans se quedan aquí nos empeines, relajo o cuello, ombros, deixome aí uns segundiños, estirando un poquinho máis a espalda e abrindo a pelvis, subo redondo, vale, inclinámonos outra vez hacia, un poquinho hacia a diagonal, intento manter a espalda larga, e imos, se podemos, girar as plantas dos pés como hacia arriba, hacia o teito, a vez que empuxamos as rodillas hacia o chan, para abrir un poquinho aquí máis na pelvis. Entón, se podemos, inclinámonos hacia diante, hacia un plano máis diagonal, e cos nosos codos imos empuxar os gemelos, ou a parte baixa das pernas, para abrir un pouco. Abro o peito longo a espalda, e me quedo aí. Manteño o cuello largo, en línea ca miña espalda, respiro 3, 2, 1, e subo alargando. Vale, ahora imos levar as mans hacia atrás, recostámonos un poquinho hacia atrás, inclinámonos, ¿sí? E cas mans empujo no chan, abro o peito, xunto ben as escápulas, pego ben as escápulas atrás, abrindo ben o peito, para que poda deixar a miña cabeza caer. ¿Sí? Se teño as escápulas ben apretadas, a parte alta ou a parte de atrás do cuello fai con unha almohadiña onde debería sentirme cómoda nesta postura, ou cómodo. Vale? Se non vai ben para o noso cuello, simplemente empujo. Abro o peito, me manteño aquí a mirada hacia adiante. Sí, un pequeno arqueamento suaviño, vale? E volvemos, estiro as pernas adiante, arriba os brazos, inhalo e exhalo. Volvo a estirarme hacia adiante. Subo redondiño, vale? E agora imos doblar a nosa rodilla dereita, sí? E abrir a rodilla dereita hacia o lateral. A planta do pé quedase máis ou menos na cara interna do muslo, pois na rodilla ou un poquinho máis arriba, se podemos. A perna esquerda está estirada e o pé alineado, sí? Ca perna, a pelvis miro frente, e imos subir os brazos inhalando, e exhalando, alargo a espalda e vou o máis longe posible, se podo, agarro o pé, se non agarro o que poda. Abro o peito, empuxo os ombros hacia baixo, alargo a espalda, miro adiante e me quedo aquí, 3 respiracións. Vale, soltamos as mans e inhalo arriba. E exhalo baixo polo centro. E imos cambiar de lado.
doblo a miña rodilla esquerda, abro a pelvis, si plantado o pé na rodilla un poquinho máis arriba se podemos, si, pelvis, miro frente, alineo o meu pé, Janu Sirsasana, chamase esa postura, inhalo arriba os brazos, exhalo, alargo, se podo agarro o pé, senón onde poda. Veña, levo o ombligo hacia a espalda tamén, un poquinho hacia atrás, ou meto a barriga hacia dentro, buscando que a espalda este o máis larga posible. E xa empezo a activar o meu abdomen. Veña, abro o peito, respiro 3, 2, 1, e solto os brazos, arriba inhalo. Exhalo, baixo as mans polo centro do corpo. Eso, estiro as dúas pernas hacia diante unha vez máis. Inhalo aquí, exhalo. Estírome hacia diante. E imos subir outra vez, pero nesta ocasión miramos adiante, veña ombligo adentro, ou barriga hacia dentro, espalda larga, intento levar a espalda esta línea diagonal, abro o peito, soltamos as mans, e subo inhalando, exhalo baixo, polo centro, vale? Ímonos a poñer ahora de rodillas, ¿sí? Igual que nos molestan as rodillas, tamén a manta, podemos poñer de baixo, ¿sí? Vale. Estamos aquí, as rodillas están en liña ca nosa pelvis, estiramos a perna dereita outra vez hacia un lado, intentando que os dedos dos pés se queden máis ou menos na línea que a rodilla esquerda. Veña, espalda larga, imos descansar a nosa man dereita no muslo, e o brazo esquerdo imos subir arriba alargando, e collemos aire, e soltando o aire inclinámonos hacia o noso lado dereito. Cuidado aquí, que non levo tensión nos ombros, intento manter o espazo alrededor do cuello, pelvis lixeiramente hacia adiante, que non se me vaya o cu hacia atrás, intento abrir a parte frontal do corpo e lateral. É un movimento pequeno, pero deberíamos sentir un bo estiramento dende a pelvis a todos os ombros. Respiro. E volvemos, e cambiamos de lado. Estiro a outra perna de esquerda, intento alinear os dedos dos pés ca rodilla dereita, apoio a miña man no muslo, levanto, inhalo o brazo dereito e exhalo, inclino hacia o lado esquerdo. Estiro, cuidado que non se me vai a pelvis atrás, abro, e deixo que se estire todo o lateral. E imos subindo. Vale, dende esta mesma posición separamos as rodillas hacia os lados, un poquinho máis anchas ca nosa pelvis, xuntamos os dedos gordos dos pés e ímonos sentando, imos levando as nalgas ou os isquios hacia os talóns. Se molesta na rodilla, pois non vou tan abaixo, podo deixar a pelvis máis hacia arriba, hacia o teito. Eu vou estirando ben os meus brazos, descanso a cabeza no chan e nos quedamos aquí unhas 5 respiracións na posición de Balasana o do neno. Vale, xa podemos ir volvendo. Imos a poñernos de pé. Recordamos outro día, aprendemos o noso saúdo, o solo Surya Namaskar, que ímolo repetir na maioría das nosas sesións de yoga. Si, por si non nos quedou moi claro, temos é unha combinación, no Surya Namaskar é unha combinación de 12 posturas de 12 asanas, e que cada unha traballamos unha parte diferente do corpo. Imos repasar o que fixemos na primeira sección e hoxe añadiremos unha cousiña máis. Se completaremos esa combinación, esa secuencia de Surya Namaskar con algunha cousiña máis, vale? Pero ímos a repasar unha vez despaciño, partindo da posición da montaña. Recordad os peses que quedan debaixo da pelvis, na mesma distancia,
Espalda larga, levamos o pubis lixeiramente hacia o ombligo, alargo o cuello, os ombros relajados, distribuímos o peso nas nosas plantas dos pés, sí, que este ben equilibrado nas plantas, non adiante nin atrás, senón en toda a planta. Activamos a nosa musculatura das pernas levantando como hacia arriba, si a vez que levo tamén o meu pubis hacia o ombligo. Me quedo aquí, enraízo os meus pés na terra, os dedos das mans tamén hacia o chan, respiro, comenzamos co primeiro movimento, inhalo, vou subindo os brazos, empezamos cos brazos hacia diante. Hai dúas maneiras ou tres de comenzar o noso saúdo sol. Nos empezamos cos brazos hacia diante, tamén se pode polos lados, pero imos seguir como fixamos na primeira sesión. Entón inhalo, subo os brazos polo frente, empujando a pelvis hacia diante, contraio glúteos, miro hacia diante ou arriba, e exhalando baixo, alongando a espalda, baixo os brazos polos lados, collo aire, miro adiante, alargo a espalda, e soltando aire, relajo. Imos a dar un paso grande atrás, con o noso pé dereito, inhalo, mantendo as yemas dos dedos aos lados do pé esquerdo. Aquí imos quedar 3 respiracións. Veño o ombligo hacia atrás, intentamos manter o abdomen activado, metendo un poquinho a barriga hacia dentro. Vale, e agora imos dar un paso atrás, ca nosa perna esquerda, sí, a do buca, perro, boca abaixo, can, boca abaixo. A do bucas Vanasana. Aquí nesta postura vou me poñer de lado que vexamos mellor. Sí, recordamos, separamos ben os dedos das mans, empujamos o chan, levando os brazos lonxe das muñecas, os ombros tamén lonxe das orellas, nalgas hacia o teito, o ombligo adentro, talóns hacia o chan, se nos resulta imposible, mantemos as rodillas dobladiñas, sí, intentamos empujar o peito, o abdomen hacia os muslos, sí, para sentir ese bo estiramento na espalda. Vale, imos simplemente aquí mover un pouquinho os talóns, que nos sirve un pouco para quentar ou estirar un pouquinho máis as pernas. E pasamos a nosa seguinte asana, unha plancha, imos hacia diante, mans se quedan debaixo dos ombros, ombros tamén lonxe das orellas, veña espalda larga, collo aire aquí, e soltando imos baixar a chaturanga, baixo rodillas, peito, barbilla, brazos cerquiña do torso, codos hacia atrás, manteño a mirada hacia diante, empujámonos hacia diante, cos dedos das pés das mans, e despego costillas e torso, contraio glúteos, a donde poda, e exhalo, relajo os dedos dos pés, separo un poquinho as rodillas hacia os lados, ou atrás. Poño os dedos no chan, arriba pelvis, xa estou outra vez no can boca abaixo, e de aquí camiñamos hacia as nosas mans, ou das mans aos pés, é un poquinho máis faciliño. Doblo as rodillas, miro adiante, e vou subir, empujamos o chan cos talóns, subo os brazos a vez polos lados, inhalando e baixo polo centro, sí? Vale, vou quitar os calcetins, recomendemos tamén, se é posible, non usalos porque se nos resbalan bastante os pés e aparte sentimos menos as posicións, pero sobre todo porque se resbala, vale? Imos co lado esquerdo, despaciño, e despois damos un poquinho máis de fluidez. Alineamos, posición da montaña, a largo do corpo, arriba esa musculatura, respiro, enraízo, me ven no chan, dedos das mans tamén hacia a terra, inhalo arriba os brazos, mirada arriba, inhalo arriba os brazos, pelvis adiante, exhalo baixo, inhalo, miro adiante, exhalo, relajo, imos atrás, un paso grande, co pé esquerdo, me quedo aí, 3 respiracións, abro o peito, estiro ben a miña rodilla esquerda,
Respiro 2. 1. Veña, pé dereito atrás. Can boca abaixo. Veña, empujo cas miñas mans no chan. Arriba esas nalgas, o ombro, ombligo hacia a columna. Sinto a conexión do todo o corpo, dende as miñas mans aos pés. Imos a plancha, inhalo, agarro o abdomen, se as mans non se quedaron debaixo dos ombros, axustoas, exhalo a chaturanga, rodillas, peito, barbilla. Inhalo, empujo hacia adiante, despego costillas se pode un pouquiño máis, exhalo, vou ir atrás, e arriba, Adho Mukha Savasana, can boca abaixo. E de aquí camiñamos dos pés, as mans, outras mans aos pés, doblo rodillas, miro adiante, empujo o chan, cos meus talóns arriba, os brazos, inhalo, exhalo, baixo polo centro. ¿Sí? Vale, pois intentamos agora nesta segunda volta conectar o movimento ca respiración. E imos añadir outra cousiña máis a noso saúdo. Empezamos, pois imos outra vez a facer a nosa secuencia do Surya Namaskar. Intentamos facelo agora fluindo un pouquiño, intentamos conectalo ca respiración, cada movimento ca respiración. Entón imos subindo os brazos por diante, ¿sí? Empujamos a pelvis hacia diante, inhalo, miro adiante ou arriba, exhalo, baixo, alongando a espalda. Inhalo, sigo alongando, miro adiante, abro o peito, inhalo, exhalo, relajo, busco contacto das yemas no chan, doblo as rodillas un pouquiño, inhalo un paso grande atrás, co pé dereito, ca perna dereita, o máis atrás posible. E me quedo aquí, 3 respiracións. 2. 1. Imos, perna esquerda arriba, inhalo. Adho Mukha Svanasana, can boca abaixo. 5 respiracións aquí. Empujamos ben o chan cas mans, ombros atrás, cuello relajado, a nosa mirada vai hacia os pés. Intentamos levar os talóns hacia o chan, pero tamén se non doblamos as rodillas. Respiro, ombligo atrás. E imos adiante, inhalo a plancha. Exhalo a chaturanga, rodillas, peito, barbilla, brazos pegadillos ao torso, codos hacia atrás, mirada hacia adiante. Empújame hacia adiante, arriba despego costillas, para cobra contraio glúteos, ombros abaixo. Exhalo, vou atrás e arriba. Adho Mukha Svanasana, can boca abaixo. E camiñamos hacia adiante. Doblo rodillas, miro adiante, peso nos talóns, empujamos o chan, inhalo, vou subindo os brazos gradualmente polos lados, exhalo, baixan polo centro do corpo. ¿Sí? Moi ben, esquerda, a mesma secuencia, inhalo, subo os brazos polo frente, empujo, pelvis hacia diante, contraio glúteos, miro adiante ou arriba, exhalo, baixo, inhalo, volvo a alargar, miro adiante, exhalo, relajo. Inhalo, un paso grande atrás, ca perna esquerda. Me quedo, 3 respiracións. Abdomen agarradiño, abro o peito. 2. 1. Imos, perna dereita atrás. Adho Mukha, can boca abaixo. E empujo ese chan. Non hai carga nas muñecas porque están hacia atrás. Os brazos están hacia atrás. E non encima. Isquios ou nalgas ao teito. Respiro. E disfruto do estiramento que ofrece esta postura. Inhalo a plancha. Forza aquí nos brazos, abdomen agarrado. Exhalo a chaturanga. Rodillas, peito, barbilla. Empújeme hacia adiante e arriba, despegando costillas, se pode un poquinho torso,
para a cobra, inhalo, exhalo, atrás e arriba, Adho Mukha Svanasana, cá, boca abaixo. Camiñamos, doblo rodillas, miro adiante, xa noto aquí que se activan os meus glúteos e o femoral, empujámoslo o chan, subo os brazos polos lados, inhalando, exhalo, baixo polo centro. ¿Sí? Vale, pois imos a repetila unha vez máis, añadindo unha pequena cousiña máis. Casi que me vou a poñer outra vez de lado, así podemos ver mellor. Outra vez poñemos os pés debaixo da pelvis, posición da montaña. E imos hacia adiante cos brazos, inhalo, pelvis adiante, miro adiante, exhalo, baixo alongando. Inhalo, sigo alongando, miro adiante, exhalo, relajo, doblo as rodillas, paso grande atrás, copeo perna dereita, ben grande, o máis posible. Abro o peito, respiro 3, 2, 1, esquerda arriba, Adho Mukha Can, boca abaixo, axusto os pesos que necesite, ata que sinta esa conexión. Si se empujo cas mans, sinto como estiro as pernas, ou como vou levando tamén os talóns hacia o teito. Respiro. Vale, inhalamos a plancha. Agarro o abdomen, hombros atrás, exhalo chaturanga, rodillas, peito, barbilla. Empujo hacia adiante y arriba. Inhalo. A cobra. Exhalo. Otra vez. Adho Mukha Svanasana. ¿Sí? Ata aquí exactamente igual lo que fixemos ata ahora. Ahora esta a variación é a seguinte, imos levantar a perna dereita nesta mesma posición, si que lle chaman o can, a 3 patas, ¿sí? Miramos o espacio entre as mans, levantamos o talón esquerdo e imos a inhalar para dar un paso o máis cerquilla posible a ese espazo, ¿sí? Nas miñas mans. Se isto me resulta imposible, o que vou a facer, pois é traer a perna hasta onde poda, e se teño a perna dereita diante ca miña man dereita, vou me axudando e traendo o meu pé ata o centro das miñas mans. ¿Sí? Vale? El de aquí, o que imos traer agora, é a nosa perna esquerda hacia diante, un pasiño grande, inhalando, e xa estou aquí para terminar, doblando as rodillas, miro adiante, e subo, empujo chan cos meus talóns arriba, inhalando e baixo polo centro. ¿Sí? Pois esta é a variación que añadimos ao noso Surya Namaskar. Imos facelo igual que co lado esquerdo. Alargo todo o corpo, inhalo, arriba os brazos, empujo a pelvis hacia adiante, mira adiante ou arriba. Exhalo, baixo, alongando. Inhalo, alargo, miro adiante. Exhalo, relajo. Imos un paso grande atrás ca perna esquerda. Veña, manteño os dedos aos lados do pé dereito, miro adiante. Abro o peito, ombligo atrás, respiro 3, 2, 1. Vale, inhalo un paso atrás, copeo ca perna dereita. E xa estou. Adho Mukha Svanasana. Can, boca abaixo. Me quedo 5 respiracións. 4, 3, 2, 1. E imos adiante a plancha, agarro, tomen forza nos brazos, baixo chaturanga, rodillas, peito, barbilla, manteño a pelvis arriba, non a deixo caer, empujo hacia adiante, despego costillas para cobra, cuidado cos ombros non suban, apreto os glúteos, exhalo, vou atrás e arriba, Adho Mukha, axusto os meus pesos que necesite. Vale? So agora o can con 3 patas, perna esquerda arriba, talón dereito arriba. Miro o espazo entre as mans e vou a inhalar para dar un paso o máis cerca posible a ese espacio. Non podo, acordaros, vou hasta onde poda, ca miña man esquerda axudo ata chegar aí, sí? Importante que
o noso tobillo se quede debaixo da rodilla. Vale, dende aquí, mira adiante outra vez. Eso. O ombligo atrás. Imos a dar un paso grande adiante agora con o noso pé dereito, sí? Inhalo. Exhalo, relajo todo. E inhalo para subir outra vez, doblo rodillas, peso nos talóns, miro adiante, empujo, xa subo os brazos polos lados. Inhalando, exhalando, baixo as mans polo centro do corpo. Bueno, estos foron os nosos saúdos de hoxe, añadindo esta variante. Imos co noso seguinte exercicio, que vai ser a postura do avestruz. Sí? Entón, partimos da base dos pés alineados ca pelvis. Quizás que vou mover a esterilla para este seguinte, que o vexamos mellor. E vou poñer casi no medio da esterilla. Sí? Pés en línea ca pelvis, damos un paso hacia adiante ca nosa perna dereita. Sí? As dúas rodillas están os máis estiradas posibles e o peso no centro das dúas pernas. Vou estirar os brazos aos lados para pasalos por detrás, agarrando, en principio, os codos. Sí, man, codo, man, codo. Sento o peso ben distribuído entre as dúas pernas. Teño forza nelas tamén. Pes ben ancladiños ao chan. Inhalando abrimos un poquinho o peito e miramos hacia arriba. E exhalando, imos baixando, doblando o tronco dende a pelvis, alargando, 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 ata baixar o máis cerca posible do muslo que está diante. Si a ideal é o abdomen, cerquiña do muslo, primeiro elongando ben a espalda. Intento tamén que as rodillas non dobles, se me quedo aquí, me quedo aquí. Manteño ese equilibrio entre as dúas pernas. Intento baixar un pouquinho máis, respiro. E se podo, imos levar a cabeza, o nariz, ou a frente hacia a nosa rodilla dereita. Ahora sí que a espalda curva un pouquinho, verdad? Eso. Non é fácil manter o equilibrio nesta postura, é importantísimo tamén que agarremos o abdomen para eso. Vale, agora elongando, miro adiante. Subo. Si tamén podemos pechar un pouquinho as pernas, ou quizás abrirlas máis, que teñamos unha base máis ancha, e nos axuda tamén ca esta estabilidade na posición. Non é fácil, imos pouquinho a pouco, tampouco temos que chegar ao final. O importante é neste exercicio ir estirando ben, xa notamos a parte, ben as pernas, a parte de atrás das pernas, mantendo o peito aberto. Distribuo o peso entre as dúas pernas. Agarro os codos, manteño os agarradiños, abro o peito, miro arriba e inhalo. Exhalo, primeiro baixo, elongando. Veña, coido de que o peso non se me veña todo hacia o pé de diante, verdad? O pé de atrás tamén teño peso no pé de atrás, igual. Sí? Inevitablemente agora o peso do meu corpo vai levar un pouquinho máis, pero intento manter o peso da perna de atrás o máis que poda. Alargo, alargo, alargo. Veña, me quedo aquí unhas respiracións, 2, 3. Veña, vou un poquinho máis, agora sí que podo doblar un pouco a espalda. Levo a nariz ou a frente hacia a rodilla esquerda. Veña, tomen agarradillo. Me quedo aquí, se podo, 3 respiracións. Vale, subo, miro adiante. Inhalo arriba. Vale, xa fixemos a nosa postura do avestruz, soltamos os ombros, veña, movemos un pouquiño. Quizás pode molestar un pouco, se nos molestan os brazos agarrando aquí cando agarramos os codos, podemos facelos cos brazos completamente soltos, sí? Soltamos, igual temos problemas, ou igual a postura tamén un pouco intensa para os ombros, ou ese agarre un pouco intenso para os ombros, podemos facelo simplemente deixando os brazos relajados ou hacia os lados. Vale, pois moi ben, sacudimos as nosas pernas. Vale, pois imos con unha postura máis, a postura da silla ou do trueno, o Uttanasana. É unha postura de forza, así, onde imos traballar as pernas, a forza das nosas pernas,
abdomen, glúteos, bueno, un poquinho todo o corpo. En yoga temos posturas de moitas que implican máis flexibilidade, outras traballan máis a nivel enerxético, outras traballan a forza, cada unha ten as súas características. Esta postura da silla é unha postura de forza, xa vimos notar que é moi parecida a unha sentadilla. Entón vimos a elo. Os dedos están igual, debaixo da pelvis e alineados ca nosa pelvis. Vou poñer de lado para que o vexamos mellor. Vale? Entón vou doblar as rodillas. Podo imaginar que teño unha silla atrás e me quero sentar. Entón xa levo un poquinho os isquios hacia atrás. ¿Sí? Agora temos que ter cuidado, vimos baixar un pouco ata que notamos que se activan os muslos femoral e glúteos. Pero imos ter moitísimo cuidado con isto que temos a tendencia de facer un arqueamento aquí. O que queremos é todo o contrario. Queremos levar o noso sacro hacia o chan. Entón aquí vamos a evitar completamente o arqueamento, agarrando ben o abdomen, ¿sí? E sentindo como o chan, o sacro, os isquións se van hacia o chan. Vale? Se podo baixo un pouquinho máis. Veña, teño que notar toda a musculatura das pernas activada. Se me vai ben, subo os brazos, pode cargar moito os ombros esta posición para os brazos, senón manteño frente do peito. Se podo, subo un pouquinho máis. Veña, busco esa consistencia no centro do corpo. Manteño a mirada hacia diante. E respiro aí. 5, 4, 3, 2, 1, empujo o chan e subo, baixando os brazos polos lados. Sí, é sencilliña, pero sen embargo traballa moi ben a nosa musculatura das pernas, glúteos e abdomen. Entón, vimos facer o outro lado, ou se vimos facer outra vez. Eu poñome do outro lado, doblo un poquinho as rodillas, levo o sacro hacia baixo, os isquións hacia o chan, sí, se pode un poquinho máis. Veña, noto que traballan toda a musculatura das pernas, espalda larga, manteño a mirada hacia diante, ombros abaixo, lonxe das orellas, me quedo. 5, 4, 3, 2, 1, empujo o chan e subo. Vale, sacudimos as pernas. Vale, imos facer agora unha pequena torsión nesta mesma posición. Entón volvo, postura da silla, agarro o abdomen, doblo as rodillas, activo glúteos, espalda larga. Vale, agora imos facer unha pequena rotación. Entón imos levar a nosa man esquerda ao noso lado dereito, ao noso muslo dereito, sí? Vale? E a man dereita sobre a esquerda, vale? Intento manter a espalda na posición das sillas e abdomen agarrado, recordade? E agora simplemente dende aquí imos inhalar para levantar o noso brazo dereito e facer unha pequena rotación aquí no peito. Miro hacia arriba e me quedo. 3, 2, 1, volvemos. E cambio de lado. Agora vou ca miña man dereita, muslo esquerdo, parte externa. Man esquerda sobre a man dereita. Inhalo, fago unha pequena rotación, miro arriba. Me quedo. 3, 2, 1. E relajo. Vale, subimos. Sacudo as pernas. Vale. E vamos para botasana, un estiramento hacia diante, ¿sí? Subo os brazos, inhalando, e exhalo, largo e baixo. Quedamos aquí uns segundinhos. Levo as mans a parte de atrás dos gemelos, os tobillos, veña longo, ben a espalda, o ombligo hacia atrás, creo espacio aquí no meu bajo vientre, intentando elongar dende esta parte lumbar, intentando pegar o meu abdomen nos muslos. Uso as mans para empujarme, se pode un pouquinho máis, o meu tronco hacia as pernas. Veña, non fago forza nos ombros. Podo doblar as rodillas o que necesite. Respiro.
Soltamos los brazos, movemos un poquinho a cabeza de lado a lado, quizás un poquinho os hombros, doblamos las rodillas, levo a mirar hacia adiante, veñemos a subir, empujamos o chan cos nosos talóns arriba, inhalo, exhalo baixo polo centro, vale? Pois moi ben, imos a seguir agora traballando un poquinho no chan, para iso imos facer un saúdo. Sí, que nos terminalo, xa estamos no chan para seguir as nosas seguintes asanas, xa nos queda pouquiño. Entón, imos unha vez máis arriba cos brazos, recordad, empujo a pelvis adiante, eso, mira hacia adiante, exhalo, baixo, alongando. Inhalo, miro adiante, exhalo, relajo. Imos a dar un paso atrás ca perna dereita e ca esquerda directamente para Adho Mukha Svanasana, o campo ca baixo. Sí? Aquí simplemente nos imos quedar unha ou dúas respiracións e imos adiante a plancha, inhalando. Exhalo, baixo a chaturanga, rodillas, peito, barbilla, brazos pegadillos ao torso, codos hacia atrás, mirada adiante. Empujo máis adiante, arriba, inhalo, para cobra, exhalo, separo as rodillas hacia os bordes da miña esterilla, xunto os dedos gordos dos pés e imos a posición de descanso, Balasana, postura do neno, e nos quedamos aí uns segundos. Vale, imos volvendo. Se non temos problemas nas rodillas e nos podemos quedar aquí uns segundinhos, quedámonos, deixamos que se estire un poquinho, que se estiren os cuádrices. Vale, ímonos sentar. Vamos facer unha pequena rotación na espalda, sí? E tamén, tamén a mesma vez, traballar na abertura da pelvis. Entón, imos partir, imos doblar a nosa rodilla dereita, sí? Estamos sentadas, a espalda larga, e imos cruzala ao lado esquerdo. Vou poñer as miñas mans aos lados. Agora, a perna que teño diante é a perna esquerda, sí? Que vou doblar a rodilla e vou levar o meu pé esquerdo pois hacia a nalga dereita. Quedaríamos nesta posición, sí? Imos outra vez. Doblo rodilla dereita, cruzo a miña perna dereita sobre a esquerda. ¿Sí? Inclino un poquinho hacia atrás, doblo a miña perna esquerda e o meu pé esquerdo levo hacia a miña nalga dereita. Agora teño que intentar que as dúas nalgas e os dous isquións estén no chan, ¿sí? E intento tamén que o meu pé dereito tamén este a planta do pé no chan. Xa deberíamos notar aquí un bo estiramento, ¿sí? No glúteo, periformes na pelvis, ¿sí? Alargo a espalda, manteño aquí os meus brazos ao lado, inhalo, exhalando, imos moi suaviño, facendo unha inclinación hacia adiante. Ben, manteño a espalda larga, devo notar agora un estiramento máis intenso nesta postura, me quedo aí, e xa podemos ir subindo. Sen cambiar a posición, teño a perna dereita sobre a esquerda, ¿sí? Sen cambiar a posición, agora vou levantar o meu brazo contrario, o meu brazo esquerdo, eu vou poñer na rodilla dereita. Alargo ben a espalda, creo un espazo aquí entre as vértebras, inhalo, e exhalando facemos unha rotación hacia atrás. Intentamos levar a mirada hacia a parede de atrás. E me quedo aí, respiro 3, 2, 1, e volvemos, vale? Imos soltar para facer o outro lado. Estiro as pernas diante, aí vou, perna esquerda, doblo e cruzo o meu lado dereito, ¿sí? Poño os brazos aos lados, inclino un poquinho hacia atrás para xa doblar a miña perna dereita. E agora levo o meu talón dereito hacia o lado esquerdo da miña pelvis. Se podo, cerquiña do glúteo. Intento
que os dos isquios estén no chan, sentadiños. Se esta posición me resulta tamén imposible cruzar, pois tamén podo manterme aquí. Igual non podo cruzar tanto, pero podo manterme pois e cruzar menos, ou incluso estirando un pouquinho máis. Se sigue sendo imposible completamente, pois non cruzo. Vale, pero senón un pouquinho menos. Vale, alargo ben a espalda. Inhalo. Exhalando, inclinamos un poquinho hacia adiante, buscando esa línea diagonal. Respiro. E deixo que se abra. A pelvis, debemos sentir un estiramento moi interno. E volvo. Vale. Desde esta posición elongo a espalda, como se crecéramos aquí. Man dereita na miña rodilla esquerda. Inhalo. Exhalando, facemos unha rotación mirando ou levando a mirada hacia a parede de atrás. Respiro. E volvemos. Estiramos as pernas hacia adiante. Sacudimos un poquinho. Moi ben. E ímonos poñer boca arriba. Cas rodillas dobladas, porque imos facer o puente. Vamos traballar ahora a parte lumbar. A espalda está relajada, pés, rodillas e pelvis na mesma distancia, os talóns intentamos que estén cerquiña das nalgas, brazos aos lados do torso, peito aberto, collemos aire aquí, e soltando despego a pelvis e subo o máximo posible. Vale, agora imos levar as nosas mans, se podemos, a parte de atrás da pelvis. Sí, cuidado que non nos molesten nas muñecas, buscamos a posición onde non nos molesten. Igual non temos que chegar ata aquí, nos basta con levantar a pelvis o máximo posible e intentar mantela aí, vale? Pero se podo, para axudarme a ir un pouquiño máis, se non teño problemas lumbares, moito cuidado con isto. Mantemos os brazos pegadiños ao torso, peso nos tríceps e manteño aquí as miñas mans na pelvis. Ben, o abdomen manteño activado. E me vou quedar aquí 5 respiracións. 5 4 Vale, podemos ir soltando os brazos e baixando despaciño. Abrazo as rodillas, balanceo de lado a lado para estirar ou relajar a zona lumbar. E nos quedamos aquí, cas pernas hacia arriba, para a nosa postura invertida. Imos facer a postura da vela, outro día fixemos a postura invertida, que é, bueno, un pasillo menos, a postura da vela un poquinho máis sinxela. Agora imos intentar pois ir un pouquinho máis na mesma postura sobre os ombros. Vale, tamén dicirvos que se as mulleres estamos ca menstruación, é recomendable non facer estas posturas invertidas, o sea que quizáis, se estamos co período en estes días, pois simplemente para este seguinte exercicio podemos quedar aquí. Sí? Ou cunha parede, descansamos as pernas na parede e nos quedamos aí uns segundiños para relajar a espalda e a nosa zona pélvica. Sí? Vale, entón é recomendable que non se fagan invertidas ou todo que invertidas, que a sangre vai hacia a cabeza cando temos a menstruación. Con esta postura nos serviría. Se vamos ben, nos imos facer a postura da vela. Comezamos cos balanceos, intentando despegar a pelvis do chan. Inhalo, cando trae as pernas hacia min, e imos preparando as nosas mans para leválas a parte de atrás. Recordade que necesitamos que os brazos estén ben pegadiños e levar un pouco peso aos nosos tríceps, vale? Dende esta postura, pernas ben pegadas, imos escalando, e xuntando os brazos, sí? Xuntando un poquinho as nosas escápulas,
intentando como meter os brazos por debaixo do tronco, sí, por detrás. Vale, contrae un poquito, cuidado con esto, contrae un poquinho os glúteos, leva un pouco a pelvis hacia adiante, pega ben as pernas. Cuidado con isto, digo, se estamos nunha semipostura, podemos perfectamente quedarnos aquí, sí? Pero se vamos a vela, intentamos buscar a verticalidade o máximo posible. E quedándonos aquí, cuidado tamén de non obstruir a glotis, si, ou non, si, ou a garganta, non deberíamos poder falar naturalmente aquí, ou respirar, por suposto. E nos quedamos 5, 4, 3, 2, 1. E imos baixando as pernas paralelas ao chan, soltamos as mans, estiro ben os brazos, palmas hacia baixo, vou baixando despaciño, vértebra a vértebra, vou equilibrando o meu peso e controlando a baixada co abdomen, cuidado non levar forza ao cuello, baixo despaciño, sigo baixando as pernas, agarro ben o abdomen e relajamos. Moi ben, pois imos terminar a nosa sesión de hoxe con Savasana, así unha pequena relajación. Xa nos quedamos nesta posición. Vale, igual se esta posición nos molesta ou nos carga a zona lumbar, podemos poñernos aquí ca rodillas dobladiñas, que se relaja máis esta zona lumbar. Se vai ben, as pernas estiradas, deixamos que os pés caian hacia os lados, brazos un poquinho separados do torso, cas palmas hacia arriba. Pechamos os ollos, conectamos ca respiración. Se está agitada, imos buscando alargar, calmar esa respiración, simplemente alargando inhalacións e exhalacións. Ao inhalar, oxigenamos todo o corpo, e ao exhalar vaciamos, soltando calquera tensión ou negatividade. Sinto o peso do corpo no chan. Solto calquera forza que este facendo ou calquera tensión. Deixo que se relajen os pés, a musculatura das pernas, da pelvis. Deixo que se relaje a zona lumbar, a espalda, os ombros, brazos. Deixo que se relaje o cuello, a cabeza e os músculos faciais, a mandíbula. Deixo que todo o corpo se relaxe. Deixándome ir
E moi despaciño imos mover a cabeza hacia un lado, simplemente sentindo o seu peso e deixando que masajee o cráneo e a parte de atrás da cabeza. E imos parando, movemos os dedos das mans, dos pés. E podemos ir poñendo xa as nosas plantas dos pés no chan. Quedamos uns segundos. E xa nos imos ir incorporando. Primeiro recostámonos no noso lado dereito do corpo. E xa nos sentamos. Buscando esa posición cómoda. A mantiña podemos usar cando estemos na relajación final para taparnos, porque o corpo se enfría moi rápido. E como dixemos ao principio, para sentarnos, se o necesitamos. Ali buscamos unha postura cómoda, se pode ser un semiloto, senón o que estemos máis cómodos. Poñemos unha inhalación moi profunda e imos subindo os brazos. Baixamos polo centro do corpo, levando as palmas das mans hacia o peito. E aquí terminamos a nosa sesión de hoxe. Namastê. Moitas gracias. Espero que disfrutarades. E vémonos na seguinte sesión. Bo día e moitísimas gracias.